Ola, chamo me Ximena Bueno e vou explicar como fixen mel. Esta mel é mel natural recollida na aldea de Valverde, dos panais dos meus avós. Do co meu avó recollimos o mel dos panais situados no monte. Metemos no extractor e dáselle a manivela para que se despegue. Envasamos o mel en tarros de cristal nunha temperatura entre os 10 e 20 graus, nun lugar oscuro sen humidade nin luz directa. O tarro, cuatro con cuarenta y siete euros. O trase, cuarenta y cinco con noventa y cinco euros. O panal, ochenta y un con ochenta y cuatro euros. E o extractor, ciento cincuenta y siete euros. En total, doscientos ochenta y nueve con veintiséis euros.